Bo día! É para mí unha enorme satisfacción estar hoxe aquí presentando a Ammupesca, Asociación Nacional de Mulleres da Pesca, para compartir convosco unha homenaxe moi importante a valorar as nosas tradicións mariñeiras e o papel fundamental que as mulleres tiveron e seguen tendo no mundo do mar. Galicia non se entende sen o mar. O mar forma parte da nosa identidade, da nosa cultura e tamén da nosa historia. Durante xeracións, milleiros de mulleres traballaron con esforzo e dedicación en oficios tradicionais, como o das derredeiras, que elaboran e reparan as redes da pesca, ou as percebeiras, que desafían o mar e as rochas para recoller un dos produtos máis valorados da nosa costa. Moitas veces o traballo destas mulleres non recibiu o recoñecemento que merece. Por iso, dende a Mupesca, queremos seguir dando visibilidade á súa labor, defendendo a igualdade de oportunidades e transmitindo ás novas xeracións o orgullo das tradicións galegas vinculadas ao mar. E aquí vos xogades un papel fundamental. Sabemos que estades axudando a construír unha cidade modélica, unha cidade máis respetuosa, xusta e igualitaria. O voso interese e participación son imprescindibles para estas tradicións. Tamén queremos felicitarvos porque durante as festas do Entroido decidisteis disfrazarvos de oficios tradicionais galegos, concretamente de redeiras e percebeiras. É unha maneira marabillosa de homenaxear as mulleres do mar. Moitas grazas polo voso apoio.